Sensibilizados dende o inicio da crise sanitaria, a consecuencia da situación creada pola COVID-19, dende Distribunosa puxéronse mans á obra, fabricando un amplo abano de mamparas protectoras para poñelas a disposición daqueles negocios que o necesitaran. Na súa nave do Araño realizan este tipo de elementos con medidas estándar, pero tamén adaptándose ás necesidades específicas de cada cliente. A parte de unha serie de medidas estándar que xa temos fabricadas, temos un amplio catálogo con distintas medidas, nós fabricamos a petición de cada usuario a medida que necesiten da forma que necesiten. Podemos fabricar totalmente adecuadas, sin problema ningún. Estas mamparas están fabricadas en cristal templado de 6 milímetros, o que lle dá maiores posibilidades sobre o metacrilato. Son máis resistentes e máis fáciles de limpar. Son precisamente en cristal templado de 6 milímetros, que tamén se chama cristal de seguridad. Entonces estas mamparas son, a diferencia de outras que hai no mercado, que son de metacrilato ou de material plástico parecido, estas non se rayan, son totalmente duradeiras para moitos anos, que por desgracia o virus este parece ser que non veu para un mes nin para un ano, isto veu parece ser para moito tempo. Ademais, estas pantallas protectoras son ideais para calquera tipo de negocio de atención ao público, como poden ser comercios, bares ou restaurantes. Fan falta en todos os negocios, supermercados, bancos, despachos de médicos, despachos de abogados, calquera tipo de despacho que teña servicio ao público, que teña que ter contacto co público, pois é imprescindible poñer unha mampara deste tipo. Aquelas empresas interesadas en calquera destes produtos só teñen que poñerse en contacto coa firma a través do seu correo electrónico info@distribunosa.com ou ben no teléfono 981 84 39 10. Eles encargaránse de facerlle un estudo pormenorizado das súas necesidades, facéndolle un presuposto a medida e sen compromiso.